FEUGA como gestor de proyectos europeos y bueno, hoy estamos aquí en el marco de uno de los proyectos en los que participamos, el EDI Data Life, liderado por la asociación Data Life y con un consorcio 100% gallego, compuesto por clústeres sectoriales, centros tecnológicos y entidades formativas. En el curso, bueno, en este curso particularmente participan el Clúster de Saúde de Galicia y la Universidad de Santiago de Compostela a través del grupo, bueno, el Centro Singular de Investigación en Tecnologías Inteligentes del CITIUS, que serán quienes impartan esta formación. Como en otros cursos, por dar un poquito de contexto, pues el proyecto EDI tiene por objetivo impulsar el desarrollo de tecnologías digitales en ciertos sectores estratégicos de Galicia. Uno de ellos, el que nos trae hoy aquí, es el sector salud y cuidados, que tiene un peso pues, muy importante en nuestra región, tanto por lo avanzado que está como por pirámide poblacional, por esperanza de vida muy elevada, etc. Las tecnologías en las que se enfoca el proyecto EDI tienen como punto común el buscar el valor en los grandes volúmenes de datos con los que las organizaciones cuentan o pueden contar actualmente. Son la inteligencia artificial, el IoT, el Big Data, la supercomputación y la ciberseguridad, y varias tecnologías relacionadas con estas, de las que el CITIUS son expertos y que hoy abordaremos desde las aplicaciones de aprendizaje automático en salud, que destacan por las posibilidades que ofrecen para mejorar el ciclo de diagnóstico, monitorización y tratamiento de pacientes. Además de las formaciones que estamos haciendo, que os animo a consultar en la web del EDI, dejaré luego el enlace en el chat, el proyecto despliega otras acciones que también buscan facilitar la implementación de estas tecnologías en el ecosistema gallego. Por un lado, posibilita el acceso a servicios tecnológicos sin coste para las empresas que lo soliciten, que bueno, el proyecto termina ya este año, pero tal vez ya se puede acceder, aún dura hasta final de año, hasta diciembre de 2025. Y también se ofrecen servicios de ecosistema, networking, acceso a convocatorias de financiación y mentorías individualizadas, especializadas en propiedad intelectual, a las que podéis acceder sin problema y bueno, que buscan potenciar los resultados de vuestras innovaciones. Podréis consultar todas estas opciones si tenéis interés en alguna desde la web que dejaré ahora un ratito en el chat. Y nada, ya termino. Por otro lado, os enviaré ahora también al terminar una hoja de firmas virtual para que completéis, por favor, todos los asistentes. Es un requisito exigido pues, por la Comisión Europea, que al final es quien financia el proyecto, y también necesario para que después nosotros podamos generar y enviaros los certificados de asistencia de la gente que habéis estado en este curso. La formación se va a grabar para poder después subirla, como dije antes, a un aula virtual que tiene el proyecto y que podéis acceder a ella posteriormente, tanto vosotros como cualquier otra persona interesada que no haya podido asistir, que conozcáis. Así que, bueno, si alguien tiene problemas con la grabación puede comunicarlo, aunque en principio todos lo hemos aceptado en el formulario de inscripción, así que gracias. Dicho esto, nada, esperamos que disfrutéis el curso y que saquéis ideas valiosas que podáis aplicar a vuestro trabajo. Doy paso ya a Nicolás Vila Blanco, es investigador del CITIUS especializado en procesamiento de imagen mediante técnicas de Deep Learning. Muchas gracias. Bueno, pues moitas grazas, Carlos, pola introducción. Nada, simplemente confirmar que me oides correctamente. Vale, porque esta mañá Sí. Escoitamos. problemas técnicos. Entonces, bueno, para confirmar. Vale. Bueno, pues nada, o primeiro que me gustaría é daros as gracias a todos por asistir a este curso e comezar facendo unha breve introducción a quen son, vale? Porque na publicitación do curso mencionábase que me dedico a traballar con imaxes médicas e hoxe non veño a falar en particular de imaxes médicas, non? Entonces, bueno, simplemente por dar un par de pinceladas, son profesor actualmente na Universidade de Santiago e, como comentaba Carlos, un investigador colaborador do CITIUS tamén. Vale, os meus intereses principales son a inteligencia artificial aplicada á medicina, particularmente
sí que traballa no ámbito da análisis inteligente de imaxes médicas, tamén brevemente traballei algo en xenómica, bueno, pero desde a parte informática. En particular, traballo con sistemas de aprendizaxe profunda. Vale? Tampouco é o obxectivo hoxe, ainda que a aprendizaxe profunda entra dentro da aprendizaxe automática, non é o obxectivo de hoxe centrarme en esta parte. Vale? Comentaremoslo brevemente ao final, pero a idea deste curso é dar como unha panorámica un pouco máis xeral ao concepto da aprendizaxe automática. Tedes na parte inferior tamén a maneira de contactarme, vale? Despois, non teño ningún problema en compartirvos esta presentación para que teñades de referencia o meu correo, tamén onde estou, vale? Teño despacho no edificio Emprendia, vale? Vedes á dereita o croquis do Street View, vale? Moi ao ladiño do hospital. E tamén o enlace ao meu perfil académico, vale? Onde podedes ver as miñas últimas publicacións científicas. Non sei se me vedes, porque vexo no Teams que desapareceu a miña imaxe. Non sei se me vedes a cara ahora No, mismo. no se está viendo. Ahora sí. Ahora sí. Sí. Vale, bueno, pues os problemiñas que estou tendo. Okay. Vale, pero a pantalla que estou compartindo sí que a vedes, non? Sí. Sí, sin problema. Vale, perfecto. Bueno, pues nada, a ver, estes son un pouco os índices o índice de contidos que tiña pensado tratar no curso de hoxe. Xa digo, ao final é un curso, é unha sesión breve, vale, de 2 horas, co cal tampouco vamos poder entrar en profundidade en como funcionan os distintos métodos de aprendizaxe automática, pero, bueno, tampouco é o obxectivo deste curso, vale. De feito, o título era Aplicacións de aprendizaxe automática, entonces, en que sí que vamos a falar brevemente de algúns métodos, o que me parece máis interesante ver exemplos, vale, de como se aplican esos métodos a casos prácticos. Vale. Verémoslo con exemplos sinxelos, pero, bueno, un pouco para ver a utilidade de todo isto. Vale. Entonces, bueno, aquí vedes os contidos, faremos unha breve introducción a que é a aprendizaxe automática, os distintos tipos, e despois, nada, veremos como 4 grandes áreas de utilidade da aprendizaxe automática, como a identificación de novos biomarcadores, a monitorización ubicua, a medicina de precisión ou a identificación de causas en estudios observacionais, xa digo, dun xeito moi breve, con exemplos, e, por último, deixareivos algunhas ferramentas que podedes utilizar, tanto ferramentas para programar estes sistemas de aprendizaxe automática, como ferramentas máis visuais que permiten desenvolver estes sistemas, pero sin necesidade de coñecemento de programación. Vale? Funcionan máis que nada arrastrando módulos e conectando módulos entre sí en un diagrama, e iso permite facer análisis de aprendizaxe automática dun xeito moi sinxelo. Vale. Antes de empezar cos contidos, nada, repito o que comentei antes, se tedes calquera dúbida ou cuestión, por favor, interrumpídeme directamente, non hai ningún problema. Vale. En principio, podo ver o chat, pero é posible que se me vaya porque estou tendo problemas, entonces nada, abrid o micro e interrumpídeme sen ningún problema. Vale. Bueno, pues entonces vamos a ver brevemente en que consiste a aprendizaxe automática, como encaixa este concepto dentro da inteligencia artificial. Vale. Entón, que é a aprendizaxe automática? Bueno, pues a definición estándar, vale, é que se trata dunha tecnoloxía que permite aos ordenadores aprender dos datos para facer prediccións ou tomar decisións sen ser programados explícitamente para cada tarefa. Vale. Como comentaba Carlos ao principio, o volume de datos que se xera dentro do espacio de saúde é tremendo, entonces estes sistemas serven para aproveitar eses datos. Vale? Eses datos que son imposibles de tratar por un humano por volumen, xa digo, o aprendizaxe automático pode automatizar
certos traballos sobre eses datos, non? E aproveitar toda esa información que se está xerando. Entonces, aquí vedes un exemplo sinxelo, vale? No que a partir de unha serie de historiais clínicos, vale? Ou probas clínicas ou o que vos queirades, vale? En definitivamente datos que se xeran dentro do espazo de saúde, podemos adestrar un sistema, vale, para que aprenda certos patróns neses datos. Vale? Pois patróns que se repiten habitualmente ou ao mellor son capaces de detectar anomalías cando un historial clínico non se corresponde con pacientes similares. Entón, bueno, axúdanos a detectar aí desviacións da normalidade. Entón, este sistema que vedes aquí representado por un cerebro é como que absorbe todos esos datos e é capaz de buscar relacións dentro dos datos. De tal maneira que nun futuro, cando nos chegue un novo paciente, vale? Pois nós, con todo ese coñecemento que adquirimos previamente, sexamos capaces, por exemplo, de emitir un diagnóstico. Vale? Un diagnóstico que vedes aquí, vale? Podría ser este un caso, pois en este historial clínico, pois damos ao final a probabilidade de que este paciente teña ou non unha enfermidade. Vale? Pois, por exemplo, neste caso, pois, linfoma, mononucleosis, etc. Vale, entonces, como digo, aproveitase todo o coñecemento que xa temos disponible, vale, sexa nun hospital, nunha empresa, sexa onde sexa, para que nun futuro, cando se nos presente un novo dato do que descoñecemos información ou aínda non elaboramos un diagnóstico, poder automatizar este proceso. Vale, por eso se dice que a aprendizaxe automática serve para tomar decisións sen ser programados explícitamente para esta tarefa. Por que? Porque este novo historial clínico que me chegou, pois eu non programei o sistema para que diagnostique ese historial clínico en particular, vale? Senón que sexa xeralizable a cualquier historia. Vale? Entón, como encaixa o aprendizaxe automático dentro da inteligencia artificial? Bueno, pois simplemente a aprendizaxe automática é un tipo máis de inteligencia artificial. Vale? E o que pasa? Que o concepto de inteligencia artificial é moi marketingiano, non? Queda moi ben. Vale? Entonces, polo xeral, suélese aplicar sempre, suélese falar sempre de inteligencia artificial, sexa do tipo que sexa. Vale? Sexa aprendizaxe automática ou non sexa. E a maiores, aquí vemos como ese concepto de aprendizaxe profunda que vimos ao principio de todo, tamén se relaciona con estes dous conceptos, como inteligencia artificial e aprendizaxe automática, no sentido de que a aprendizaxe profunda é un subtipo, a súa vez, de aprendizaxe automática. Vale? Que particularidades ten? Bueno, pois que a aprendizaxe profunda está basado nun tipo de aprendizaxe automática que son as redes neuronais. En particular, son redes neuronais moi complexas. Vale? Teñen unhas particularidades, pero, bueno, estáse vendo que, últimamente, acaban resultados con maior precisión que as redes neuronales tradicionales. Vale? Pero, como digo, ao final, cando vexades un artículo nun periódico ou un medio que non sexa puramente científico, sempre se adoita utilizar o término de inteligencia artificial para todo. Vale? Ainda que sexa algo que non, ainda que teñamos algo que non sexa inteligencia artificial, vale? Por poñervos un caso, imagináramos que hai un paciente no que nos monitorizamos un valor, por exemplo, non sei, a súa frecuencia cardíaca, e nos teñamos un sistema que se a frecuencia cardíaca sube de 180, emitamos unha alarma. Vale? Ao final, iso é unha regla sinxela, simplemente ver os valores de frecuencia cardíaca e se ese valor sube de 180, emitir unha alarma, non hai nada de inteligente aí. Vale? É unha regla programada especificamente para ese caso. Bueno, pois hai sistemas que se basean en ese tipo de reglas e que se consideran tamén inteligencia artificial. Se os vemos, por exemplo, pois eso, un artículo nun periódico. Vale, entonces, cando vexamos o término inteligencia artificial, pode ser cualquera destes tipos que vedes aquí, pois un sistema de aprendizaxe automático, de aprendizaxe profunda, ou ni siquiera ser algo de inteligencia artificial, pero que quedaba ben.
Vale? Entón, bueno, hai que ler as cousas máis a fondo para saber que é o que está a facer ese sistema. Vale? Bueno, entonces, dito isto, vale, en modo de introducción, para que pode ser útil a aprendizaxe automática en saúde? Vale. Bueno, o principal é porque necesitamos automatizar de algún xeito a análise de datos masiva que se produce no sector saúde. Vale? Este dato vino xa mañá e sorprendeu-me particularmente. Vale? Nun artículo mencionaba que un hospital medio produce anualmente 50 petabytes de información. Vale? Esta magnitude, vale, estes petabytes, que evidentemente non manexamos no noso uso diario, vale, un petabyte sería o equivalente a 1000 terabytes de información. Vale, isto é como se foran 50.000 terabytes de información. Entón, bueno, este é un artículo que ni siquiera estaba actualizado, vale? Seguramente a día de hoxe, que os novos sistemas de digitalización e as novas probas sexa incluso maior este dato. Entón, bueno, realmente xa non é só un problema analizalo, sino que tamén é un problema almacenalo. Vale? Entón, bueno, vedes cual é o problema neste sentido, non? Temos aí unha cantidad de datos tremenda. Por outra parte, no sistema de saúde, adoitamos ter que tomar decisións críticas. Vale? Esas decisións críticas fundamentanse nos datos que temos os pacientes. Vale? Entonces, bueno, existe unha relación directa entre estes dous conceptos, vale? Xa que cantos máis datos e de mellor calidade teñamos, pois evidentemente podemos tomar mellores decisións. Vale? E cantas mellores decisións tomemos, ao final, eso redunda en que vamos a ter máis datos. Vale? Entón, é como algo que se retroalimenta. E por outra parte, temos a optimización de recursos. O sistema de saúde é un sistema moi costoso. Entón, evidentemente, o feito de que podamos aproveitar ben esos datos e tomar mellores decisións fai que podamos xestionar mellor os recursos. Vale? Por que? Porque cuanto mellores sexan os diagnósticos, evidentemente, menos costoso vai a ser o tratamento, no sentido de que vamos a ter que probar menos tratamentos se podemos ir máis a tiro fixo. E, ademais, podemos optimizar os recursos humanos do sistema de saúde. Vale? É dicir, podemos, por exemplo, certas tarefas que sean moi repetitivas, podemos automatizalas como un sistema de machine learning. Vale? Entón, bueno, vedes que hai como 3 patas aquí neste sistema, e cuanto mellor traballemos en cada unha delas, pois ao final o sistema vai a funcionar mellor. Vale. Entón, aquí vemos un exemplo simple. Isto é un análisis moi simplista, vale? Do que pasa se non aplicamos aprendizaxe automática e aplicamos. Vale? Pero, para que vos pagades unha idea, detectar unha anomalía nunha radiografía pode levarlle a un radiólogo minutos. Vale? Evidentemente, se está ben adestrado, pois sabe onde ten que mirar e vai levar menos tempo identificar unha posible anomalía. Pero, bueno, estes análisis están protocolarizados, entonces leva un tempo realizarlos. Que pasa con a aprendizaxe automática? Que, vamos, devoran datos, vale, estes sistemas. Que quero dicir con isto? Que nós, se lle presentamos unha imaxe a un sistema preparado para analizar imaxes, pode analizar unha imaxe en menos de un segundo. Vale? Tamén dependendo de en que sistemas executemos ou en que equipos executemos estes sistemas, pero, bueno, seguro que lle vai a levar menos de un segundo. Vale? E, ademais, con unha precisión moi alta. Isto vai a sustituir ao radiólogo? Evidentemente non. Vale? Pero o feito de ter este apoio no que un sistema che pode decir, pois, oye, mira, fíxate en tal zona da imaxe porque é previsible que aquí vai haber unha patoloxía, pois a un radiólogo vai a forrar moito tempo. Vale? Entón, ao final, isto redunda en unha optimización de recursos. Vale? Non só nun mellor diagnóstico, sino tamén nunha optimización de recursos. Outro exemplo, por exemplo, axustar o tratamento dun paciente. Buenos días. Hola, bons días.
Entonces, tradicionalmente, pues, o médico básase na súa propia experiencia, en guías que ten das Sí, e, pois, evidentemente, en datos tamén. Pois, consulta o historial clínico do paciente e as distintas probas, non? Entón, bueno, pois, todo isto tamén lle leva un tempo. Con a aprendizaxe automática, podemos procesar automáticamente un informe clínico e os datos previos do paciente e elaborar un diagnóstico. Vale? E non só iso, senón que un sistema de saúde centralizado, como o que temos agora, pois ese sistema é capaz de consultar historiales clínicos de pacientes similares e ver diagnósticos que se fixeron previamente. E con isto, mellorar o diagnóstico do paciente que estamos a tratar. Vale, entón, ao final, vedes que hai como unha retroalimentación continua. E, por último, tamén é moi relevante o caso de uso de seguimento de pacientes. Vale? Pois en enfermedades crónicas, sobre todo, os pacientes teñen que visitar periódicamente o hospital para facer chequeo, ¿no? de como avanza esa enfermedade. Ahora mesmo, ca tecnoloxía que hai, somos capaces de monitorizar os pacientes nas súas propias casas, vale? Os dispositivos wearables ou outro tipo de sensores. E podemos monitorizalos en tempo real. Vale? Todos esos datos podense procesar automáticamente e pues, establecer comunicacións automáticas co médico, vale? No sentido de que se vemos que algo vai mal, comunicámonos co médico ou incluso podemos anticiparnos a crisis en esas enfermedades, vale? Porque sabemos o histórico pasado dese paciente, podemos anticiparnos, vale? Ao que pode pasar no futuro e notificar tanto ao paciente como ao doctor. Vale? En ese caso, pues, igual sí que merece a pena facer unha visita ao hospital. Vale, entón, isto, xa digo, son exemplos moi simplistas, pero, bueno, que se ve un pouco dun xeito claro a utilidade destes sistemas. Vale, entón, a día de hoxe, estáse a utilizar a aprendizaxe automática no ámbito da saúde? Bueno, sí, pero dun xeito limitado. Vale, é dicir, se nos consultamos ahora mismo a súa aplicación, veremos que pues, hai lugares donde utilizan machine learning, aprendizaxe automático, sobre todo para apoio ao diagnóstico. Vale? Por exemplo, creo que o Chuac de Coruña foi o primeiro hospital, por lo menos de Galicia, en aplicar sistemas automáticos para axudar no diagnóstico de radiografías. Vale? Que pasa? Que todo isto, a implementación destes sistemas é moi costosa. Vale? É moi costosa e ben ligada a problemas éticos derivados do tratamento de datos confidenciais. Vale, entonces, ten que estar moi xustificado e ten que haber uns protocolos moi estrictos de como se tratan os datos, como se adestran estes sistemas. Estes sistemas teñen que ter a particularidade de que un médico pode entendelos, entonces, se son moi complexos, pois tamén dificulta a súa aplicabilidade. Entón, bueno, creo que ahora mismo estamos en un proceso de empezar a aplicarlos, pero xa digo, é un proceso lento. Vale? O sistema de saúde é un sistema moi grande, ten unhas inercias e, ao final, pois, innovar en algún punto, pois, leva anos. Vale, entonces, dentro da aprendizaxe automática, bueno, se vos fixades aquí en estas noticias, vedes que se fala de IA, vale, o que comentaba ao principio. Rara vez vades a ver unha noticia na que mencionen o término aprendizaxe automática. Vale? Casi sempre falan co concepto xenérico de IA. Vale. Dentro da aprendizaxe automática, é dicir, de aqueles sistemas que adestran a partir de datos, temos tres tipos principales. Vale? Temos a aprendizaxe supervisada, a non supervisada e a aprendizaxe por reforzo. Vale? Entón, vamos ir brevemente mencionando que cada unha. Vale, comezamos por a aprendizaxe supervisada. Na aprendizaxe supervisada, os datos que temos van asociados á saída que esperamos obter para cada dato. Vale? Esa saída é coñecida previamente. Vale? Entón,
Poñovos aquí o caso que vedes na parte inferior. Vale, estes serían datos de pacientes nos que coñecemos as horas semanais de exercicio de cada paciente e a masa muscular de cada paciente. Vale? E deste conxunto de pacientes coñecemos o seu estado, vale? Se é enfermo, teríamos un círculo roxo, e se está san, pois teríamos o cadrado verde. Vale, entón, estes son datos coñecidos. Vale, é como se dixéramos o noso conxunto de adestramento. Estes son os datos que llevamos a presentar ao noso sistema para que aprenda a detectar patróns que me permitan, ante un caso futuro, saber se o paciente está san ou enfermo. Vale? Entonces, realizamos un proceso de adestramento e o resultado sería o que vemos aquí na segunda figura. Vale? O sistema foi capaz de, digamos, delimitar con unha liña recta a fronteira entre os pacientes sans e enfermos. Vale? Evidentemente, isto non vai ser perfecto nunca. Vale? Por exemplo, este paciente que está aquí na parte superior dereita do gráfico, pois non está na zona que lle corresponde. Vale? Pero o sistema sempre teñen unha pequena tasa de erro. Vale? Para que me sirve isto que vedes aquí? Bueno, pois, se a mí me chega un novo paciente do cal eu coñezo as horas semanais de exercicio e a súa masa muscular, podo situar ese dato dentro deste gráfico. Vale? De tal maneira que se está por encima desa liña recta, pois eu determinarei que ese paciente está sano, e se estivera por debaixo desa liña recta, determinarei que ese paciente está enfermo. Vale? Este é un caso, evidentemente, moi sinxelo, porque só estou traballando con dúas variables, vale? Dous datos dese paciente. Nun caso real tería, pois, podría ter decenas ou centos de datos registrados para ese paciente. Vale, entonces, evidentemente, se teño máis de dúas variables, a visualización xa se me complicaría, vale? Pero, bueno, para que vexades un pouco cual é o caso máis simple, vale? Da aprendizaxe supervisada. Dentro da aprendizaxe supervisada falamos de dous tipos principais, dependendo de como é esa saída. Vale? É dicir, no caso anterior, a saída que eu espero obter do sistema é, pois, se ese paciente é san ou enfermo. Vale? Sería como unha clase, unha etiqueta que lle poña ese paciente. Vale? É dicir, ese paciente só pode ser san ou enfermo, ningunha outra cousa. No caso dos sistemas de regresión, esa saída vai a ser un número. Vale? Un número que, como tal, pode ter valores infinitos. Vale? Non é un número determinado de clases, fixado a priori, senón que é un número que pode tomar calquera valor. Por exemplo, a predición do valor de plaquetas a partir do resto de valores dunha analítica de sangue. Vale? O número de plaquetas non ten unha serie de valores predeterminados que pode tomar. Vale? Pode tomar cualquera valor. Entonces, bueno, aquí están as dúas os dous principais tipos de aprendizaxe supervisada. Logo, dentro da aprendizaxe supervisada, hai moitas tarefas que son de algún destes tipos. Vale? Por exemplo, se eu quero, non sei, detectar unha zona dunha radiografía na que hai unha enfermidade, pois ao final, eso que estou detectando é como se fora unha coordenada dentro da imaxe. Vale? E como tal, é un número. E como tal, é un subtipo de regresión. Vale? Entón, estes son os dous tipos principales, dependendo de se a saída pode tomar valores infinitos ou está restringido a un número de valores concreto. Vale. Logo, por outro lado, teríamos a aprendizaxe non supervisada. É dicir, aquí o sistema ten que ser capaz de detectar patróns dentro dos datos, pero son datos que non teñen unha etiqueta. Vale? Por decirlo así, no caso anterior sería como se eses pacientes non soubéramos se están sans ou enfermos. Vale? Por exemplo, aquí vémoslo no caso inferior. Vale? Este sería o meu conxunto de adestramento, vale? No que teríamos, de novo, un grupo de pacientes dos cales coñecemos
o exercicio que realizan e a súa masa muscular. Vale? Pois cada paciente estará situado en un punto diferente do gráfico, pero non teñen ninguna categoría asociada, vale? Como antes que sí que tiñamos sano ou enfermo. Que é o que podo facer con estes datos? O que patróns podo aprender? Bueno, pois dentro deste gráfico o que podo facer é agrupar os pacientes. É dicir, crear grupos de tal maneira que os pacientes que meta dentro dun grupo van a ter características similares e, a súa vez, van a estar ben diferenciados de outros grupos que creen. Por exemplo, aquí no caso que vemos na figura do medio, pois vemos que ao final se detectaron 3 grupos ben diferenciados en ese conxunto de adestramento. Vale, entonces, pois damoslle unha cor diferente a cada un dos grupos. Que pasa se agora me ven un paciente novo? Bueno, pois eu ese paciente podo localizalo dentro deste gráfico e asociarlle o grupo pois, que teña máis cerca. Vale, entón, é como unha maneira de clasificar, pero onde non coñecemos as clases, non coñecemos que clases son. Para que pode ser útil? Por exemplo, para detectar grupos de pacientes que teñen unhas certas características similares e ofrecerlles os tratamentos personalizados en función do grupo no que estén. Vale? Entón, supónse que cuanto máis similar sea un paciente de outro, pois a eficacia de un tratamento pode ser tamén similar. Entón, bueno, pois tamén se usa para isto. Dentro da aprendizaxe supervisada, a súa vez, pois temos varios tipos. Este exemplo que acabamos de ver entra dentro do tipo de agrupamento. Vale, é dicir, eu teño unha serie de datos e quero crear grupos que sean bueno, pues, grupos diferenciados nos que cada dato os datos dentro dun grupo sexan o máis similares posibles. Por outra parte, temos os sistemas de asociación, vale? No que a saída que obtemos é pues, as reglas que se dan dentro dese conxunto de datos. Por exemplo, se temos analíticas de sangue de pacientes, pois nós podemos obter reglas no sentido de, pois, se este parámetro ten un valor maior de 5, este outro parámetro adoita ter valores menores de 2. Vale? Entón, o feito de ter estas reglas axúdanos a descubrir patróns que igual de primeiras non coñecíamos. E, por outro lado, temos tamén sistemas de reducción da dimensionalidade. Vale? Que se trata aquí neste caso? Bueno, pois, se nós partimos de que temos 1000 datos de un paciente ou de un grupo de pacientes e queremos traballar con eles, pois se cadra non é necesario utilizar esos 1000 datos. Vale? Ao mellor, con utilizar 20, pois somos capaces de representar os rasgos máis diferenciadores de un paciente a outro. Entón, hai sistemas que analizan cada dato por separado e nos dan, pois, o nivel de importancia de cada valor. De tal maneira que nos podemos descartar aqueles valores que non sexan significativos para o noso problema. Vale, entón, isto por unha parte reduce a complexidade do sistema, xa que traballa con menos valores, e aumenta tamén a súa interpretación. Vale, se nós ao final temos un sistema de diagnóstico que utiliza 1000 valores, pois ao final é moi complexo. Vale? En cambio, se temos un sistema que utilice 20, pois podemos identificar como se comporta e verificar se ten un sentido clínico ese sistema. Vale, e por último temos outro subtipo de aprendizaxe automática que é a aprendizaxe por reforzo. Estes sistemas baseanse basicamente en ensaio e error. Vale, entonces, adoitanse utilizar moito no ámbito, por exemplo, da robótica, no que, pois, ante un movimento do robot, pois, se lle dá unha recompensa ou non en función de se a acción tomada é positiva ou negativa. Vale? Entonces, son sistemas moi enfocados para certos ámbitos, pero no ámbito da saúde, ainda que hai traballos, pois teñen un uso bastante residual. Vale?
Entonces, por eso non vou entrar máis en un detalle. Vale. Pregunta Carmen no chat se a reducción da dimensionalidade non podería formar parte da preparación dos datos para logo emplear outro tipo de aprendizaxe. Sí, efectivamente. De feito, nun ciclo tradicional de analítica de datos, o que se suele facer é, primeiro, evidentemente, explorar os datos para ver que características teñen e, pois, facer un preprocesado. Vale? Pois, eliminar valores que non me interesan ou, ao mellor, combinar dous datos en unha nova variable que me aporte máis información. Entón, sí que pode ser que este sistema se utilice como parte de ese preprocesado. Vale? Despois hai casos nos que os sistemas de reducción da dimensionalidade están integrados dentro do propio sistema de aprendizaxe automática. Entón, bueno, pois dependendo do caso, poden ir un lado ou outro. Vale, e agora o que me gustaría facer é como un breve repaso. Vale, ahora vimos os tipos de aprendizaxe automática, como un breve repaso das tarefas que pode resolver un sistema de aprendizaxe automática. Vale. Entonces, bueno, en primeiro lugar temos a clasificación, vale, que xa vimos en que consistía, e aquí vemos, por exemplo, algunhas aplicacións que ten a clasificación no entorno da saúde. Vale. A aplicación máis directa é o diagnóstico automático. Vale. Pode ser a partir de síntomas, a partir de probas, a partir de imaxes, a partir de calquera dato que sexa coñecido. Vale. Entonces, pois un clasificador pode resolver preguntas do tipo de ten o paciente neumonía? Vale. E as respostas posibles son sí ou non. Vale. Recordade que un sistema de clasificación o que predice é a pertenza a unha clase ou a outra. Ou, por exemplo, aquí vemos outro tipo de diagnóstico, o tipo de cancro nunha biopsia. Vale? Aquí as clases posibles poden ser cancro de mama, cancro de pulmón ou outro. Vale, vedes que aquí teníamos un problema de clasificación en 3 clases. Outro problema de clasificación, pois detección de arritmias a partir de electrocardiogramas. Vale? Ao final, o que se trata é de clasificar mostras de un electrocardiograma e determinar se iso é arritmia ou non. Vale? Ou, por exemplo, o risco alto, medio ou baixo de desenvolver unha enfermidade. Vale? Pois aquí as clases serían alto, medio ou baixo. Que algoritmos se adoitan utilizar de clasificación? Bueno, pois aquí, en cada cosa que vexamos, hai 1000 algoritmos e 1000 novos cada día, pero un pouco así os máis coñecidos serían a regresión logística, os árbores de decisión, as redes neuronais ou o algoritmo KNN. Vale, xa digo, hai moitísimos máis, pero estes son a priori os máis utilizados ou os máis fáciles de entender. Entón, aquí na dereita vemos, por exemplo, un caso de aplicación do método de KNN. En que se basa este método? Bueno, pois, en este caso, por exemplo, temos unha gráfica de pacientes nos que coñecemos o seu nivel de colesterol e a súa presión arterial. Vale? E, ademais, temos un conxunto de adestramento no que coñecemos se esos pacientes son sans ou enfermos. Vale? Aquí os pacientes sans estarían en cor azul e os pacientes enfermos en cor vermella. Vale? Estos son os datos de adestramento, a clase é coñecida, vale? Porque é aprendizaxe automática supervisada. Entón, agora cheganos un novo paciente, vale? Que o denotamos aquí por esta estreliña negra, e temos que diagnosticalo. Vale? Entón, como funciona o algoritmo KNN? O algoritmo KNN o que fai é, vale, desde esta estreliña negra, desde este novo paciente, vou ver cuáles son os outros pacientes que están máis cerca dele. Vale? ¿Cuántos pacientes vou a seleccionar cercanos? Bueno, pois isto depende do algoritmo. Podemos decir que colla os 3 pacientes máis cercanos, os 5 máis cercanos, os 7... Vale, xeralmente suele ser un número impar. E agora veremos por qué. Entón, en este caso, seleccionáronse os 5 pacientes máis cercanos. E miro que categoría teñen esos pacientes. Vale? Como forman parte do conxunto de adestramento, coñezo as categorías. Entón, aquí o que vexo é que eses 5 pacientes, que son os máis cercanos ao meu novo paciente, todos eles están enfermos. Vale?
pois entonces o novo paciente vou categorizar como que tamén está enfermo. Vale? Así é como funciona o KNN, non ten máis. Que pasa se dentro deses 5 pacientes máis cercanos ou máis similares ao novo paciente houvese 3 que están enfermos e 2 que están sanos? Bueno, pois ao final a clase emitida resolvese por voto mayoritario. Vale? Se deses 5 pacientes hai máis que están sanos, pois a categoría emitida vai ser sano. Se hai máis que están enfermos, pois clasifico ese paciente como que está enfermo. Vale. Vale. Ahora, a tarefa de regresión, vale? Se vos recordades, é a tarefa na que predicimos un valor numérico continuo. Vale. Que exemplos temos en saúde? Pois, por exemplo, predicir o valor de glucosa en sangue a partir de outras variables. Vale. O valor de glucosa é un número continuo. Vale, en principio, nadie vai a ter 1200 de glucosa, vale? Pero non é un valor que este acotado a un rango concreto. Pode ser unha tarefa de regresión calcular o tempo estimado de recuperación tras unha cirurxía. Vale, ao final o tempo é unha variable continua tamén, entonces, pois é un problema de regresión. Ou o nivel de deterioro cognitivo. Vale? Se ese nivel está en unha escala continua e nos queremos estimalo, tamén estamos falando dun problema de regresión. Vale? Que algoritmos típicos hai? Bueno, pois temos regresión lineal, polinómica, redes neuronais. Vale, se vos fixades as redes neuronais, aí ven un pouco para o todo. O exemplo que vedes aquí na dereita é un exemplo de regresión lineal, vale? Que é o sistema como máis sinxelo que hai. Vale. Que tarefa se pretende representar aquí? Bueno, pois o cálculo do nivel de glucosa en xaxún a partir do índice de masa corporal. Vale. Evidentemente, para calcular o nivel de glucosa necesitamos máis valores que o índice de masa corporal. Vale? Pero, bueno, é un exemplo. Entón, aquí, nos meus casos de adestramento, pois eu teño pacientes dos cuales coñezo o tanto o índice de masa corporal como o seu nivel de glucosa. Vale? Que é o que fai a regresión lineal? Bueno, pois intenta calcular unha recta que pase o máis cerca posible de todos os puntos, vale? De todos os pacientes. Xa vedes en este caso que iso é unha tarefa imposible, vale? Non vai haber unha recta que pase por todos estes puntos, sería imposible. Pero, bueno, aquela que pase máis cerca de todos os puntos. Vale? Entón, de que me sirve esta recta? Bueno, pois esta recta sirve para predecir os novos casos. Vale? Se me chega un paciente eu sei o seu índice de masa corporal, por exemplo, o meu novo paciente ten un índice de masa corporal de 30, o único que teño que facer é, desde o eixe da masa corporal, ver onde está o 30 e levantar unha recta hasta a recta de regresión, a recta naranja. Vale? Esas dúas rectas cortaríanse aquí neste punto. E unha vez que teña punto de corte, o que fago é tirar unha liña horizontal hacia o outro eixe. Vale? O eixe do nivel de glucosa, que é o que quero predicir. Entón, o que vemos é que para un paciente de índice de masa corporal 30, subo, veño má esquerda, pois tería un nivel estimado de glucosa de, pois, casi 140. Vale? Xa digo, este é un caso sencillo onde a partir de un único dato, pois predicimos outro valor. Vale? No caso real teríamos pois, varios datos de entrada que combinamos para predicir pois, ese valor de saída. Vale, outra tarefa que resolve o aprendizaxe automático é a tarefa de agrupamento, vale? Que vimos que era un tipo de aprendizaxe non supervisado. Vale. Que exemplos temos en saúde? Pois, por exemplo, identificar novos subtipos de enfermidades. Vale? Se nós temos pacientes que sabemos que teñen unha certa enfermidade, por exemplo, pois neste caso pon aquí, diabetes de tipo 2. Vale? Se deses pacientes coñecemos os seus datos, vale? O seu historial, as súas probas clínicas,
O que podemos facer é crear grupos de pacientes, vale? De novo, seguindo a estrategia que vimos antes, é dicir, que os grupos, que de un grupo a outro haxa suficientemente diferencia e que dentro do mismo grupo os pacientes sexan o máis similares posibles. De que me sirve isto? Unha enfermidade? Bueno, pois para detectar subtipos de enfermidades. Eu sei que teño pacientes con diabetes de tipo 2, pero dentro dese diagnóstico pode haber pacientes que teñan unhas certas particularidades. E a min interésame saber iso para pues, darlles un tratamento máis específico a eses pacientes. Entón, para iso podes utilizar agrupamento. Ou agrupar pacientes con trayectorias clínicas similares. Vale, de novo, para ofrecer un tratamento personalizado. Que algoritmos de agrupamento hai? Bueno, pues, o máis coñecido é o K-medias, pero hai outros. Vale, hai, xa digo, hai centos de tipos de agrupamento diferentes. Aquí na dereita, o exemplo que vos traio é o máis sencillo, que é o de K-medias. Vale, entonces, por exemplo, temos pacientes dos cales coñecemos a frecuencia cardíaca en repouso e os minutos de exercicio que realizan por semana. Vale? E este agrupamento mediante K-medias o que fai é identificarme que grupos diferenciados teño dentro deses pacientes. Vale? Cada grupo vedes que ten como un centro, vale, que se chama centroide, e que está representado por unhas aspas amarelas. Vale? Entón, se me chega un novo paciente, vale, que é a estrela, pois eu o que fago é ver cuál deses centroides me queda máis cerca. Vale? Se o centroide que me queda máis cerca é o do grupo verde, pois eu a ese novo paciente vou asignar o grupo verde. Vale? Estes métodos, como vedes, son moi intuitivos e moi fáciles de ver o seu uso. Vale. Outra tarefa fundamental en saúde é a detección de anomalías, vale? É dicir, a detección de casos que se desvían do comportamento esperado. Vale? Para que pode ser útil a detección de anomalías? Bueno, pois, por exemplo, para monitorización de pacientes crónicos, pois, si eses valores que están monitorizando vexo que hai unha certa anomalía, pois podo detectar crises, vale, en esa enfermidade. Tanto no momento que ocurran como incluso antes de que ocurra. Vale. Que sistemas teño? Bueno, pois, en todos os casos vos vou deixar aquí algúns algoritmos, pero tampouco vou entrar en como funciona cada un, vale, porque non tería sentido neste curso. Vale, entón, aquí á dereita, o caso que está representado aplica o algoritmo de Isolation Forest, vale? Entón, son pacientes nos que coñezo a frecuencia cardíaca e a súa saturación en oxígeno. Este método que me é capaz de detectar un grupo, digamos, de normalidade, vale? De tal maneira que se eu teño casos de pacientes que se salen dese grupo de normalidade, pois identificos como anomalías. Vale? Sería como un caso, o sea, realizas un clustering, digamos, un agrupamento, para identificar ese grupo normal, e despois o que se mide é a distancia dese grupo aos outros casos. Entón, bueno, neste gráfico vese moi claramente cuáles son as anomalías. Outro caso moi importante é o de predición de series temporais. Mas, ao final, os datos que obtemos dos pacientes, na maioría dos casos, teñen asociado un tempo. Vale? Pois, nós, se nos facemos unha proba, por exemplo, un electrocardiograma, ese electrocardiograma dura 8 minutos, pois ao final o que estamos tomando certos valores, que no caso do electrocardiograma pois, un valor de voltaxe, ao largo deses 7 minutos. Vale? Imaginadevos que ese valor se muestrea cada, non sei, cada segundo, vale? Que no caso real é incluso con máis frecuencia. Pero vedes que en cada segundo pues, teríamos un valor distinto de voltaxe durante eses 7 minutos. Vale? Entón, isto sería unha serie temporal. Que podemos facer nos series temporales? Bueno, pues podemos identificar patróns, evidentemente, ou patróns que se repiten, identificar anomalías, vale? Se hai algún valor de voltaxe especialmente anómalo,
ou predicir valores futuros. Vale? Entón, bueno, pois, se nós, por exemplo, somos capaces de... Se temos a un paciente con un parche para monitorizar o azúcar e somos capaces de estimar os valores futuros, o que podemos facer é anticiparnos a unha posible hipoglucemia, por exemplo. É dicir, non dar a alarma únicamente cando esa hipoglucemia ocurre, sino anticiparnos a ela. Vale? Entón, bueno, pues aí é onde entra a predicción de series temporais. Vale. Hai tamén multitude de métodos que fan predicción de series temporais, e aquí vedes, por exemplo, un método de Sarimba. Vale? É un método autorregresivo. Entón, pois en este caso teñamos unha serie temporal de frecuencia cardíaca dun paciente que, evidentemente, dentro do mesmo día, pois hai momentos nos que o paciente ten máis frecuencia cardíaca e momentos nos que menos, entón vedes que hai como un patrón que se repite diario, e ao final a predicción que fai este modelo, digamos, do seguinte día. Pois eu estimo que mañá o patrón de frecuencia cardíaca vai a ser este. Vale, a predicción pode ser variable. Podo predicir o seguinte día, podo predicir a seguinte semana, ou podo predicir os seguintes 5 minutos. Vale. Logo, outra tarefa moi importante é a de recomendación personalizada. Vale, é dicir, que ante un caso concreto, pois, haxa un sistema que faga recomendacións tanto ao propio paciente, pois, por exemplo, recomendación de que actividades físicas podo realizar para mellorar o meu tratamento, ou ao propio doctor, por exemplo, recomendándolle probas diagnósticas complementarias, non? Dependendo do caso. Vale. Hai tamén multitude de algoritmos, vale? E o exemplo que vos traigo é o exemplo do filtro colaborativo. Vale, este é un pouco similar ao que pasa nas plataformas de streaming, non? Por exemplo, Netflix, no que dependendo de como puntuemos cada película que viramos, vale, ou cada serie, pois o sistema é capaz de ofrecernos recomendacións en base ao que lle gustou, en base aos gustos dos usuarios similares a nós. Vale, é dicir, se eu vin, non sei, a serie X e lle din unha puntuación de 5 sobre 5, é dicir, que me gustou moito, e hai outro usuario que deu tamén un 5 sobre 5, pois o sistema vai ser capaz de decir, oye, mira, que estes usuarios teñen certas similaridades. Entonces, se a un dice que lle gusta unha serie, vou a recomendar a outro usuario tamén. Isto aplicado ao ámbito clínico, pois aquí vemos o caso de pacientes con distintas patoloxías, hipertensión, diabetes, obesidade, idade avanzada. Idade avanzada non sería unha patoloxía, bueno, pero sería unha condición. E plans de exercicio para esos pacientes. Vale. E, ademais, o que coñecemos é de cada un deses casos, vale, os casos coñecidos do paciente 1 ou 5, coñecemos os que tal lle foron eses tratamentos. Vale, pois, por exemplo, ao paciente 1 que ten hipertensión, un plan de exercicio basado en yoga, pois foille moi efectivo, vale, xa que tuvo unha puntuación máxima, vale, de 5 sobre 5. Sin embargo, a este paciente que ten hipertensión, ao paciente 4 que ten hipertensión e idade avanzada, o exercicio de natación foille moi pouco efectivo, vale, xa que ten unha puntuación de 1. Isto para que me é útil? Bueno, pois, por exemplo, para ver a similaridade entre pacientes. Vale. Si hai dous pacientes que, aínda que teñan patoloxías diferentes, obtuveron unha puntuación moi similar en todos os exercicios, quere dicir que hai unha certa relación entre esos pacientes. Vale. Entón, estes datos eu que podo transformalos en unha matriz que me analiza a similaridade entre dous pacientes calesquera. Vale. Por exemplo, a similaridade, bueno, aquí vedes
unha diagonal que son todo valores máximos, porque a similaridade dun paciente consigo mismo pois sempre vai ser máxima. Pero, por exemplo, o paciente 1 e o paciente 2 teñen unha similaridade dun 0,95, vale? É dicir, casi máxima. E as súas patoloxías iniciais eran diferentes. Vale? Entonces, así sucesivamente, o que fago é construir esta matriz de similaridade. Para o novo paciente, vale? Que eu sei que é un paciente hipertenso, pero ainda non lle ofrecí ninguna tabla de exercicios, pois evidentemente non coñezo as puntuacións de cada exercicio para ese paciente. Vale? Entonces, para este paciente, ao cal lle quero recomendar un exercicio, como fago? Bueno, pois algo sencillo que podo facer é fixarme na súa patoloxía. É dicir, que se este paciente é hipertenso, pois eu vou empezar recomendándolle a ese paciente exercicios que funcionaron ben en outros pacientes hipertensos. Vale? Entón, fixadvos, en esta matriz de similaridade, o paciente 6 vai a ter unha similaridade alta ao paciente 1. Vale? Por qué? Porque os dous teñen como única patoloxía a hipertensión e vai a ser máis ou menos parecido ao paciente 4. Vale? Porque tamén ten hipertensión, aínda que ten outra condición que é o feito de que ten unha idade avanzada. Vale? E o meu objetivo inicial era ofrecerle unha tabla de exercicios a este paciente 6. Entón, o que fago é virme a esta matriz de similaridade e ver cuáles son os pacientes máis parecidos a P6. Vale? Co cual consulto esta fila que vedes aquí. Vale? Entón, o que obteño é que o paciente máis similar é o paciente 1 e o segundo é o paciente 4. Vale? E con esa información, a puntuación destes exercicios no paciente 1 e no paciente 4, o que elaboro é unha puntuación promedio de cada tabla de exercicios. Vale. Para o paciente 6, esta puntuación promedio está encabezada por o yoga. Por qué? Porque no paciente 1 obtuvo unha puntuación de 5 e no paciente 4 obtivo unha puntuación de 5, tamén máxima. Vale, entón, é de esperar que no paciente 6 o yoga tamén funcione moi ben. Vale? Pois despois camiñar, cardio moderado, HIIT e, por último, natación. Porque no paciente 1 e no paciente 4 a natación particularmente comportouse, non deu moi bons resultados. Vale? Entón, bueno, a ver, ainda que en este caso igual é máis complexo que os anteriores, evidentemente, ao final, a idea que temos que sacar é que eu vou poder facer recomendacións personalizadas para un paciente ou para un grupo de pacientes en función dos resultados que obtiven previamente en pacientes ou grupos de pacientes similares. Vale? Por eso se chama filtro colaborativo. Vale? Que máis? Pois temos tamén a inferencia causal. Vale? É dicir, cando eu traballo con datos observacionales, é dicir, por exemplo, sinales clínicos ou probas clínicas, e quero estimar relacións causa-efecto, pois hai mecanismos que me axudan a facelo. Vale? Por exemplo, que efecto ten un tratamento en diferentes subgrupos de poboación. Vale? Ou que pasaría se un paciente non fose intervido. Vale? Como sería a súa evolución. Aquí vemos, por exemplo, un caso utilizando árbores causais para identificar o efecto estimado de un tratamento en función das características dos pacientes. Vale, entonces, temos, aquí vemos representados os pacientes que teñen o meu conxunto de adestramento e que valores coñezo de cada paciente. Coñezo, por un lado, o seu índice de masa corporal, coñezo a súa idade, coñezo se tivo ou non enfermidade previa, vale? No caso de que non a tivera, os pacientes aparecen representados por círculos e se non por X, e tamén coñezo se recibiron ou non tratamento. Vale? É dicir, se non recibiron tratamento aparecen en vermello e se recibiron tratamento aparecen con azul. Vale? Este sería o meu conxunto de entrada. E despois eu que avalío é
a presión arterial destes pacientes. Vale? Pois aquí teño un boxplot no que se ve a distribución da presión arterial para pacientes que non recibiron o tratamento e para pacientes que si o recibiron, e tamén o vexo separado en función de se tiveron ou non enfermidade previa. Entón, bueno, aquí con este gráfico vese claramente que a presión arterial reduciuse se se aplica o tratamento. Vale? Pero non se queremos evaluar como influye o índice de masa corporal, o feito de ter ou non enfermidade previa, o método dos árboles causais sácanos un gráfico como que vedes na parte dereita. Vale, e aquí vese as cousas como moito máis claras. Vale. Vese, por exemplo, que efectivamente o feito de que houvese enfermidade previa, o que fai é reducir a eficacia. No, a ver, perdón. A ver, repasamos, porque no eixe X vemos o índice de masa corporal. E no eixe Y o que vemos é o efecto estimado sobre a presión arterial. Vale, é dicir, que se os pacientes estuveran situados en esta liña horizontal de cero, é como se ese tratamento non se modificou a presión arterial para nada. Se están por encima, a presión arterial subiu, e se están por debaixo, a presión arterial disminuiu. Vale? Entón, o que vemos é a interpretación máis directa é que se o índice de masa corporal é menor de 30, os pacientes viron disminuída a súa presión arterial, vale? Porque temos valores por debaixo da liña horizontal. En cambio, se o índice de masa corporal é maior a 30, pois temos valores por encima, é dicir, a presión arterial aumentou, vale? En ese tratamento. É dicir, que ese tratamento de reducción da presión arterial só sería eficaz para pacientes con índice de masa corporal menor a 30. E a maiores, o que podemos ver é que o feito de ter enfermidade previa o que fai é que a presión arterial sexa menor. É dicir, vedes que os casos de enfermidade previa que están representados no color laranxa aparecen sempre por debaixo dos casos de pacientes que non tiveron esa enfermidade previa. Vale, entón, ainda que o tratamento en sí non se ve afectado por o feito de ter enfermidade previa ou non, vale? Porque os valores laranxas están sempre por debaixo, pois sí que é útil ver isto en un mesmo gráfico para saber se pudera haber ou non afectación desa variable. Vale, e por último, dentro destas tarefas, incluín a tarefa de xeración de datos. Vale? Ao principio comentábamos que no ámbito da saúde se xeran pois de media en un hospital 50 petabytes de información anuais. Vale, estos son moitos datos. Pero que pasa se queremos pois, adestrar algún modelo de aprendizaxe automática para unha patoloxía concreta na que temos moi poucos datos. Vale, e isto pasa moi habitualmente, que en certas casuísticas temos moi poucos datos cos que traballar. E os sistemas de aprendizaxe automática necesitan de cuantos máis datos mellor para ser adestrados. Entón, que é o que podemos facer en esas casos? Pois xerar novos datos inventados, por decirlo así. Xerar datos sintéticos. Vale. Aquí vedes o caso de un artículo que saquei donde se ve o aspecto das imaxes xeradas, vale, que sería da dereita, e á esquerda teríamos as imaxes reais que temos no conxunto de adestramento. Vale, entón, o que se trata é de que as imaxes sintéticas repliquen unha fidelidade o maior posible os datos reales. Vale? E xa digo, isto aplícase tanto cando hai datos escasos, como tamén cando hai problemas de privacidade. Vale? É dicir, poñamos o caso dun hospital no que queremos utilizar información. O hospital ten 20.000 radiografías, vale, que nos poden ser útiles para adestrar ese sistema, pero só podemos utilizar 50, vale, por temas de privacidade.
porque igual as outras, pois, os pacientes non firmaron un consentimento informado. Vale? Pois en eses casos, os sistemas de xeración de imaxes axúdanos pois, a complementar esas imaxes ás que sí que temos acceso. Vale? E aquí hai algoritmos que, bueno, temos, por exemplo, as GANs, os autoencodes variacionales, e tamén temos algo que está moi de moda últimamente, que son os sistemas de difusión. Vale? E isto seguramente vos, vale, porque seguramente empregastedes en algún momento ferramentas como ChatGPT, vale, que teñen incorporado pois, sistemas para xerar imaxes. Vale? Pois estes sistemas baséanse en algunha das técnicas pois, ou en GANs, ou en BAEs, ou en sistemas de difusión. Vale? Ao final, ChatGPT xera imaxes, como pode xerar este sistema de radiografías que vedes na diapositiva, simplemente que ChatGPT está preparado para xerar imaxes de todo tipo. Vale? E isto é bo, porque se pode adaptar a moitas tarefas diferentes, pero ten o inconveniente de que non está especificamente deseñado para un fin concreto. Vale? Por que digo isto? Porque se nós temos un sistema especificamente deseñado para xerar radiografías de tórax, pois vai funcionar mellor que un sistema que este preparado para xerar imaxes de cualquiera tipo. Vale, cuanto máis específico sexa, mellor se vai a comportar. E ao final, no ámbito médico, necesitamos unha alta precisión. Vale. Unha vez vista esta introducción, vale, os distintos métodos que podemos ver no ámbito da aprendizaxe automática e as principales aplicacións, vale? O que vou a facer é un breve repaso por 3 ou 4 puntos de especial interés por ámbito de salud e ver, ao mellor, un exemplo ou dous de cada elemento. Vale, entón, dentro do índice de contidos, o que tiña pensado é tratar dun xeito especial pois, esta temática, vale? A de identificación de novos biomarcadores para diagnóstico precoz e cribado poboacional. Vale? Que son os biomarcadores? Vale. Un biomarcador é unha característica biolóxica que se pode medir. Vale? E que nos dá información de se ese paciente está en un estado normal, patolóxico, como se vai a comportar ante un tratamento, vale, a súa predisposición. Vale, e non o temos que asociar únicamente con, por exemplo, probas de xenéticas. Vale. Normalmente adoptamos relacionar biomarcador con algo xenético ou algunha proba de laboratorio. Vale, pero un biomarcador pode ser unha característica concreta nunha radiografía. Vale, eso pode ser un biomarcador tamén. Vale, algúns biomarcadores coñecidos, por exemplo, o nivel de glucosa. Vale, é un biomarcador da diabetes. Ou a proteína PSA, que é un biomarcador coñecido do cancro de próstata. Vale, ou esta mutación xenética que vedes aquí, vale, a BRCA de tipo 1 ou de tipo 2, que é un biomarcador do cancro de mama. Xa digo, poden ser de distinto tipo, poden ser xenéticos, fisiolóxicos, baseados en imaxe. E, dentro do aprendizaxe automático, a búsqueda de biomarcadores está fortemente relacionada co recoñecemento de patróns. Vale? Ao final, como se descubriu que a proteína PSA é un biomarcador de cancro de próstata? Porque tiñamos datos de pacientes diagnosticados de cancro de próstata e tiñamos información datos dese paciente como distintas proteínas ou non sei, análisis, outro tipo de análisis xenético, é dicir, tiñamos moitos datos dese paciente e podemos de alguma maneira relacionar que a aparición desa proteína está moi relacionada co cancro de próstata. Vale? E isto deu lugar a un ensayo clínico, seguramente, donde efectivamente se ratificou esa relación e a partir dese momento pasouse a utilizar esta proteína como
sistema de diagnóstico de cáncer de próstata. Entón, hai como un proceso. Primeiro, temos que descubrir a relación entre dos valores e despois estudiar se iso pode ser utilizado como biomarcador para unha certa patoloxía. Vale. Entón, por que é relevante o aprendizaxe automático na búsqueda de patróns? Bueno, porque en moitos casos sería totalmente inviable facelo por procedimentos manuais. Vale. Por exemplo, o ADN humano ten 3.200 millóns de pares de bases, o cal representa máis de 5 millóns de variantes. É dicir, teríamos que analizar 5 millóns de valores para ver as diferencias entre distintos pacientes. Por exemplo, unha imagen de TAC, que é unha imagen en 3 dimensións, pode conter 100 billóns de píxeles. Recordade que unha imaxe en 2 dimensións non é máis que unha matriz de píxeles, pois unha imaxe de TAC sería como un cubo de píxeles. Ten 100 billóns de píxeles. Co cual, intentar descubrir algún patrón aí de xeito manual, como comprenderedes, sería bastante inviable. Ou, por exemplo, un ECG Holter de 12 derivacións durante 24 horas mostrei valores de voltaxe en total entre 200 e 500 millóns de valores. Entón, tamén sería complicado. Ou unha historia clínica contén centos de datos estructurados, como valores concretos, e non estructurados. Por exemplo, informes de texto libre do doctor. Entón, en ese caso, tamén a búsqueda de patróns complícase. Entón, en resumen, qual sería a problemática da análisis de biomarcadores? Por unha parte, o volume, dos datos que acabamos de falar. Por outra parte, a dimensionalidade, é dicir, eu de cada paciente non é que coñezca 3 ou 4 valores, sino que coñezco centos ou miles de valores. Entón, ver a relación entre centos ou miles de valores tamén é moi complicado. E, ademais, por último, as relacións hai veces que non son tan fáciles. Non é que se este valor é maior a este umbral, pois teño esta enfermidade. Non é algo tan simple como eso. Existen relacións que son moi complexas de determinar mediante métodos manuales. Relacións que son non lineales, relacións temporais. Un mismo valor pode estar relacionado, unha mesma variable pode estar relacionada con esa mesma variable en outro momento del tempo, e iso pode darnos información. Ou pode haber relacións que estén totalmente ocultas, é dicir, que necesitemos máis datos para comprobar. Como axuda o aprendizaxe automático ante esta problemática? Bueno, o que nos permite é desenvolver unha medicina personalizada e de precisión. Un concepto que tamén está moi de moda agora, que basicamente o que quere dicir é que vou adaptar os diagnósticos e os tratamentos a pacientes concretos ou a grupos de pacientes. Isto vai me permitir reducir costes e optimizar os recursos. E, por outro lado, vou ser capaz de ser moi preciso, é dicir, detectar patróns que a simple vista non se poden ver, as relacións complexas. Como caso de exemplo, creo que así algo que é bastante directo de ver son as reglas da asociación. Dentro das reglas da asociación hai distintas metodoloxías, pero unha das máis utilizadas é o método a priori. Entón, en este problema, no que vedes que temos unha tabla con datos de pacientes e temos distintas variables medidas para eses pacientes, o que queremos facer é predicir se a glucosa en xaxón está por encima de 130 mg por decilitro. Por que? Porque isto sería indicativo de unha hipoglucemia. Entón, eu o que fago é, sobre estes datos, executar o sistema a priori e obter por reglas que me relacionen dúas variables. Por exemplo,
A primeira regla que podo descubrir neste conxunto de datos é que se esta hemoglobina ten un valor maior ou igual a un 6,5%, entonces a glucosa é maior que 130 mg por decilitro. Vale. Estas reglas que obteño con este sistema bueno, pues, poden ser eficaces ou non. Vale? Por exemplo, que quere dicir isto de soporte 5 casos? Quere dicir que de todos os pacientes que teño no meu conxunto de datos, hai un 50% deles que teñen esta hemoglobina maior ou igual a 6,5%. É dicir, este soporte mídeme a porcentaxe de pacientes que verifican a condición de esa regla. ¿Vale? Entonces, en este caso, tería un soporte do 50%. Deses 5 casos que verifican o antecedente da regla, en cuales se cumpre que a glucosa sexa maior que 130 mg por decilitro. Vale? Pois isto é o que me determina o valor de confianza. Vale? En este caso, teño unha confianza do 100%, o cual me quere dicir que en todos eses casos se verifica a regla. Vale? Entonces, ante este descubrimento, o que fago é dicir, vale, eu coñecía esta relación previamente? Bueno, pois en este caso, a hemoglobina HbA1c xa se estaba utilizando como biomarcador do índice de glucosa. Vale, entonces, bueno, esta regla non fai máis que confirmar que ese biomarcador é efectivo, pero xa o coñecíamos. Vale. Logo teríamos outra segunda regla que nos dice que se a ferritina é maior ou igual que 450 nanogramos por mililitro, pois a glucosa tamén é maior que 130. Vale. En este caso, o soporte é de 6 casos, vale? Sería dun 60%. Por qué? Porque se verifica a condición de ferritina nos pacientes 1, 3, 5, 7, 9 10, vale? Un 60%. Sen embargo, a confianza xa non é dun 100%, vale? Sería dun 86%. Por qué? Porque deses 6 casos, pois, o nivel de glucosa en maior que 130 son 5 deles. Vale? 5 de 6, pois aí temos o 86%. En este caso en particular, ese biomarcador da ferritina non era coñecido. Vale? Co cual, aquí poderíase iniciar ese proceso que vos comentei antes. Vale? De facer un estudo máis específico para analizar a eficacia dese biomarcador. Vale? Para ver se realmente podemos utilizarlo para estimar o valor de glucosa. Vale? Isto xa sería como algo máis complexo, vale? Xa daría lugar a un ensaio clínico. E teríamos unha terceira regla, vale? Que se basa en que a vitamina D teña valores menores a 20. Neste caso, o soporte sería de 7 casos, un 70%, e a confianza baixaría a un 71%. Vale? Ainda que a confianza non sexa tan grande, pois igual merece a pena seguir estudando a vitamina D como posible biomarcador do índice de glucosa. Vale, entonces, este é un exemplo de xoguete, vale? Pero para que vexades que a través destas reglas podemos estimar relacións que nos permitan identificar posibles ensaios clínicos viables. Vale? Se hai unha regla que ten unha confianza de un 15%, pois igual ese ensaio clínico xa o descartamos. Vale? En cambio, se vemos que hai unha confianza maior a un 60%, pois igual merece a pena desenvolver ese ensaio clínico. Vale? Entón, este sería o caso de descubrir novos biomarcadores. Vale? Outro exemplo, vale, outro caso de uso de aprendizaxe automático é o seguimento do paciente crónico, vale, mediante a monitorización ubicua. Por que isto é útil? Bueno, principalmente por os costes que ahora mesmo ten o seguimento de pacientes crónicos. Vale, este é un dato que tampouco coñecía, pero estas enfermidades, vale, a xestión destas enfermidades por o sistema sanitario, conleva o gasto dun 80% do total. É dicir, de todo o gasto sanitario, en Europa, alrededor do 80% corresponde a estas enfermidades crónicas. Vale. Outros datos relevantes, pois, por exemplo, que a metade da poboación ten polo menos unha enfermedade crónica e pasados os 65 anos a media sube a 4 enfermidades. Vale, co cual
tamén dado o envellecemento da poboación, isto fai que aumenten os costes, vale, na xestión destas enfermedades. Se facemos unha monitorización adecuada, vale, en tempo real, e podendo adiantarnos a estes eventos de posibles crises, o que podemos é aforrar costes ao final no servicio sanitario, vale? Reducindo hospitalizacións, reducindo as visitas periódicas, vale? Mellorando os diagnósticos, vale? Porque vamos a ir ao hospital no momento concreto onde é necesario. Vale, en definitivamente o que vamos a estar é convertindo digamos, os mecanismos tradicionais en mecanismos máis proactivos e predictivos. É dicir, solo destinar recursos cando é totalmente necesario. Totalmente necesario ou que tomemos unha predicción de que nun futuro podese desenvolver unha crisis e, polo tanto, sería necesario acudir a un doctor. É como adiantarnos. Que tecnoloxías entran dentro da monitorización ubicua? Bueno, pois, por exemplo, os wearables. É o caso máis... bueno, o caso no que se recolectan ou se poden recolectar máis datos dos pacientes. Vale? En este caso, teríamos wearables de propósito xeral, vale, que veñen moi fomentados por o fitness, vale, por o mundo do fitness, e aquí teríamos cuantificadores de todo tipo, vale, desde o típico reloj con monitorización da frecuencia cardíaca, teríamos accesorios pensados para, sobre todo para correr, vale, como sistemas de análisis da frecuencia da zancada, etc., plantillas que monitorizan en todo momento a presión que facemos en cada punto do pé, incluso a roupa que ten sensores incorporados, vale? En definitivamente, hai un gran abanico de dispositivos que monitorizan os centros de variables en tempo real por persona. Vale, por outra parte, teríamos os wearables de propósito específico. Vale, son sensores que xa teñen máis precisión, vale, pero que teñen un uso puramente médico. É dicir, non é algo para levar calquera persona, senón unha persona que lle diagnostiquen unha patoloxía e teña que estar monitorizada todo o tempo. E aquí, por exemplo, temos o caso dos parches que miden o azúcar, temos sistemas para analizar a frecuencia respiratoria, vale, pensadas para a enfermedade de POC, parches para realizar ECGs, ou, por exemplo, este caso, vale, que vemos aquí abaixo á dereita, que é unha pulsera que mide a actividade eléctrica da pel, vale, para pacientes epilépticos. Entón, é capaz de, pois, non só realizar esas medicións, senón tamén adiantarse a posibles crisis epilépticas. Vale. E logo temos dispositivos que non son para levar encima todo o tempo, vale, pero que tamén nos permiten recolectar datos. Pois, por exemplo, temos o tensiómetro, unha báscula, un pulsioxímetro, un glucómetro, un termómetro, un espirómetro, vale, para analizar a capacidade pulmonar. Estes sistemas ou estes dispositivos xa levan existindo anos, vale, décadas, pero as últimas versións pois, incorporan conectividade. É dicir, que eu podo medir o azúcar con glucómetro e esa información ou esa medición pódese enviar pois, a un dispositivo móvil ou incluso á nube, vale, para ser almacenada e procesada. Vale, entón, son dispositivos que tamén colaboran a monitorizar variables do paciente. Outra pata fundamental na monitorización ubicua é a nube. Vale? Por qué? Porque os dispositivos móviles ou os sensores teñen unha capacidade de procesamento moi limitada. Entón, hai veces que hai que procesar esa información en pues, servidores con unha capacidade de cómputo pues, mellor. ¿No? Por que é útil isto tamén? Pues, bueno, non só por a capacidade de cómputo, senón tamén por a necesidade de almacenar os datos. Vale? Pues, cando tedes un reloxo, un smartwatch, que se conecta con unha aplicación móvil,
esa aplicación móvil che permite levar un rexistro de distintas variables, como a frecuencia cardíaca ou a saturación de oxígeno. Esa información normalmente almacenase nunha nube, vale? Nunha nube da propia aplicación móvil. Vale? Entonces, almacénase aí, procesase aí, e o único que vemos na aplicación é o resultado das análisis que fai. Que hai distintas nubes específicas, vale? Diseñadas para o ámbito da saúde, pero, por exemplo, aquí vedes a de Microsoft, vale? Que ten multitude de módulos nos que non vou entrar, vale? Pero que ten tres particularidades, vale? Unha é o soporte nativo para estándares, vale? Isto é moi importante porque os datos médicos non están en un formato global, é dicir, unha imaxe médica non está en JPG ou en PNG, sino que ten formatos específicos. O cumprimento normativo tamén é moi importante, vale? Porque os datos de saúde requieren un tratamento específico, e se eu quero comunicar dúas aplicacións e enviar datos médicos, teño que facelo con un protocolo moi concreto. Vale? E despois a integración do propio procesamento. É dicir, que estas nubes permitan procesar todos eses datos. Vale? Entonces, os Microsoft ten a súa nube orientada á saúde, Google me parece que tamén, Salesforce, vale? É dicir, hai distintos proveedores que ofrecen sistemas personalizados para a saúde. Vale? Entonces, falamos dos sensores que son capaces de recolectar os datos, da nube na que se procesa, e pois a pata máis importante de todo isto, vale? Que serían as aplicacións móviles. Vale? Hai aplicacións móviles de todo tipo, vale? Non teñen por que conectarse sempre con un sensor, vale? Dicir, hai veces que na propia aplicación móvil podemos ir anotando pois, síntomas ou, non sei, estados de ánimo, e a propia aplicación móvil pois, fai un análisis deses datos. É dicir, non temos a necesidade de un sensor externo. Logo hai outras aplicacións móviles que son específicas de algunha nube concreta, por exemplo, esta que vedes ao final de Apple Health, pois é como unha parte de un sistema moito máis complexo. Vale? Entón, bueno, pois, simplemente o que temos que ter en conta é que o procesado dos datos se pode realizar en cualquier punto. Vale? É dicir, hai sensores que fan análisis de datos, evidentemente moi sinxelo, vale? Porque os sensores teñen unha capacidade moi limitada. Hai aplicacións móviles que fan procesado de datos, como os móviles teñen máis capacidade, pois poden facer análisis máis complexas. E, por último, estaría a nube, no que se farían os análisis de datos máis complexos. Vale? Entón, vedes que os datos viaxan por distintos puntos e cada punto pois, está especializado en un tipo de análisis de datos. Vale? En esta gráfica vedes como todo este proceso como se vai movendo a información, vale? por estas patas, e en que puntos deste sistema están integrados os sistemas de aprendizaxe automática. Vale? Aquí vedes que hai aprendizaxe automática integrada, por exemplo, en un smartwatch, en unha aplicación móvil ou na nube. Vale? E a nube tamén é moi importante, en este caso, porque sirve como nexo de comunicación entre o doutor e o propio paciente. É dicir, todas esas alarmas que se envíen desde a nosa aplicación ao paciente, ao doutor, perdón, fanse a través da nube. Por que? Porque na nube é onde está toda a información. Vale? Entón, bueno, pues estas serían as principales tecnoloxías e como se comunicarían entre elas. Vale, entonces, vale, onde ven agora ou que sistemas de aprendizaxe automática se están empregando? Vale? Pois, por exemplo, para estas enfermedades crónicas, para diabetes, para detectar tanto hipo como hiperglucemias, para detectar exacerbacións respiratorias no caso do EPOC, que simplemente é como que se contraen os bronquios, entonces pues, non pasa suficientemente aire. Ou, por exemplo, para detectar taquicardias en insuficiencias cardíacas. A taquicardia é pues, un ritmo cardíaco anormalmente alto en reposo.
Entón, vamos a ver os distintos pasos, vale, desde o máis sinxelo ao máis complexo, para un problema sencillo, vale, que é alertar dunha posible hipoglucemia. Vale? O caso máis sencillo para detectar unha posible hipoglucemia é dar unha alarma no propio momento no que eso pase. Vale? Isto pódese facer no propio dispositivo, no propio glucómetro. O glucómetro, se ten unha medición por debaixo de 70 mg por decilitro, entón pode dar unha alerta de hipoglucemia. Vale? Este procesamento, evidentemente, é moi sencillo. É simplemente comprobar que o dato este por encima ou por debaixo del umbral. Vale? Por lo tanto, a ventaxa que ten é que as necesidades de cómputo son moi, vamos, casi nulas, podese facer no propio dispositivo de sensorización, pero non temos capacidade de adaptación. Vale. Por que? Porque en un paciente pode ser que un valor de 70 de azúcar sexa diferente a un valor de 70 en outro paciente, vale? Por a súa propia patoloxía. Vale? Entonces, o ideal sería ter umbrales diferentes para cada paciente. E, ademais, este sistema de procesamento sinxelo non captura tendencias. É dicir, que só dá alarma no momento no que sucede esa hipoglucemia. Non somos capaces de prever esa hipoglucemia para pues, dar un tratamento a esa baixada de azúcar. A aproximación 2.0, vale, sería adestrar un modelo predictivo específico para un paciente concreto. Vale, entonces, en ese caso, poderíamos anticiparnos, vale, e poderíamos adaptar as alarmas a ese paciente. Vale. Isto requeriría un nivel de procesamento un pouco máis complexo, vale, porque teríamos que analizar o historial clínico dese paciente para adaptar ese sistema. Vale. Entón, por unha parte, poderíamos facelo perfectamente en unha aplicación móvil, pero o problema é que ese adestramento está limitado. É dicir, só podemos utilizar datos do propio paciente. E se esos datos son limitados, pois o sistema non se vai a comportar ben. Vale? O ideal sería contar con datos de outros pacientes para saber que experiencias tiveron e que o noso sistema de predicción da glucosa sexa máis preciso. E para iso necesitaríamos desenvolver un modelo predictivo multipaciente. Vale? Isto daríanos maiores capacidades de predicción, é dicir, poderíamos incluso ter máis anticipación a unha crisis de hipoglucémica, pero necesitaríamos datos de outros pacientes. E por eso non poderíamos facer este procesado nunha aplicación móvil. Vale? Teríamos que facelo na nube, porque é onde se almacenan os datos de todos os pacientes. Vale? Como temos que utilizar a nube, o proceso sería moito máis costoso. Vale? Entón, vedes un pouco a evolución desde o sistema máis simple, que simplemente dá alarma cando se produce a crisis, a un sistema predictivo multipaciente, vale? Que integre toda esa experiencia de outros pacientes para predecir cunha antelación o máis alta posible esa posible crise. Vale. Outro tema que quería comentarvos é falar un pouco da medicina de precisión, vale? Que xa adiantamos antes en que consistía, vale? Pero, bueno, basicamente trátase de adaptarnos o máis posible a cada paciente de xeito individual. É dicir, en vez de seguir o mesmo protocolo de actuación para todos os pacientes, pois tratar cada caso de xeito individual. Vale? Por qué? Porque a resposta a un tratamento dun paciente pode ver determinada pola súa predisposición xenética, o seu estilo de vida, vale? Ou outras variables, outra información dese paciente. Entón, ao final, o que queremos é maximizar a eficacia dun tratamento para un paciente concreto, sen que ilo conleve un risco extra para esa persona. Vale? Evidentemente non vamos a aplicar un tratamento que sepamos
que ten uns efectos adversos moi graves para un paciente. Entón, trátase de maximizar a eficacia e minimizar risco. Estes son un pouco os obxectivos da medicina de precisión. Vale? E aquí vemos, bueno, un pouco o que vos acabo de comentar en modo gráfico. Vale? Pois, en vez de darlle o mesmo tratamento a todos os pacientes, dividímolos por grupos e damos un tratamento personalizado, vale? Co cual aumenta a eficacia e disminuye os efectos adversos. Vale, entonces, para que é útil o aprendizaxe automático na medicina de precisión? Porque nos axuda a descubrir patróns ocultos, vale? Nos axuda a predicir a resposta dun paciente a un tratamento específico que aínda non recibiu e nos permite reclasificar enfermidades en distintos tipos. É dicir, se eu son capaz de a diabetes tipo 2 subdividila a súa vez en 5 subtipos, vale? Pois eu o que podo facer é dar un tratamento específico para cada un deses subtipos. Vale? E ese número de subtipos podo adaptalo aos recursos que teño. É dicir, se eu teño recursos para crear 3 tratamentos personalizados para diabetes de tipo 2, pois o que podo facer é dividir ao meu conxunto de pacientes en 3 grupos, para identificar 3 distintos tipos de pacientes con diabetes de tipo 2. Entón, podo ir un pouco axustando en función da eficacia que quero conseguir e os recursos que teño. Evidentemente, non hai recursos para diseñar un tratamento específico para cada paciente. Vale, entonces, que casos concretos teríamos de medicina personalizada? Pues, un caso, vamos, moi claro é o caso da oncoloxía. Vale? Por exemplo, no cancro de mama, o que se fai é un análisis que se chama Oncotype de X, vale? Que analizando a expresión de distintos xenes, o que calcula é si a quimioterapia vai ser eficaz ou non. É dicir, o que se trata é de aplicar só a quimioterapia cando o cancro ten moitas posibilidades de reaparecer. Vale? En caso contrario, vale, en caso de que haxa pouco risco de reaparición, decídese non aplicar quimioterapia porque a quimioterapia ten efectos adversos, como xa sabedes, entón pode non ser necesario. Vale? Sería un suplemento extra para o paciente. Entón, aquí vos poño, por exemplo, unha tabla na que temos casos coñecidas, vale? O noso dataset de adestramento, por decirlo así. Eu sei a expresión de cada xen en estes pacientes e sei o seu valor de recurrencia. Vale? En función do valor de recurrencia, eu podo clasificar os pacientes de baixo risco, risco intermedio ou alto risco. Vale? E en cada un deses tipos, pois darlle ou non quimioterapia. Que pasa ahora mesmo se teño un novo paciente? Pois que a partir da súa expresión xenética podo ter un sistema que me faga unha predicción da recurrencia. Vale? Vale, vedelo aquí. Teño o meu conxunto de adestramento, adestro un modelo que fa unha predicción do valor da recurrencia e ante un novo paciente, pois estimo ese valor, que era descoñecido. Vale? Se o valor da recurrencia está por debaixo do umbral, pois determino que o paciente é de baixo risco e non lle aplico quimioterapia. Vale, entón, o que se pode desenvolver un modelo de aprendizaxe automática que sexa capaz de determinar se un paciente necesita ou non quimioterapia. Vale. Outro caso de uso sería o caso de dosificación personalizada. Por exemplo, en certas enfermidades crónicas, neste caso a diabetes, neste exemplo, pois hai que decidir se lle quere suministrar ou non insulina ao paciente e en que cantidade. Vale? Entón, como podemos monitorizar o valor de glucosa e podemos monitorizar a insulina que se lle vai dando ao paciente, o que podemos facer é unha predicción, vale, mediante series temporales, que xa vimos antes, de que vai a pasar no futuro. Vale, e aquí podemos facer cousas moi interesantes. Podemos, por unha parte, estimar o valor de glucosa futuro, vale, en función de distintas variables.
Por exemplo, a ingesta de carbohidratos, a actividade física que realiza o paciente, etcétera, etcétera. Eso vai me dar unha estimación da glucosa. E, por outra parte, temos a información da insulina. A información pasada da insulina suministrada ao paciente pode ser utilizada para estimar ese nivel futuro de glucosa, pero tamén o que podemos facer é estimar a dosis de insulina recomendada para o futuro. Entón, eu se estimo que a glucosa vai a ir diminuindo no paciente, como vedes aquí no caso superior, e o que vou a facer é reducir o nivel de insulina. E iso é capaz de predicilo este modelo. Entón, o que me predice é, para os próximos minutos, qual vai ser a dosis recomendada de insulina. En función disso, vai suministrando ou non a insulina que necesita o paciente. Entón, este é un caso no que se ve moi claramente que a predicción de serie temporal les axuda tanto a estimar o que vai pasar no futuro como a identificar a dosis recomendada para ese paciente en concreto en función do momento actual. Outros casos de medicina personalizada, por exemplo, o subtipado de enfermidades, do que xa falamos, no que podemos crear categorías dentro de cada enfermidade de cara a darle un tratamento específico a cada unha desas categorías, ou, por exemplo, a predicción de efectos adversos, no que podemos predecir o risco de sufrir efectos adversos ante o tratamento. Isto sería un pouco o resumo. É dicir, os principales beneficios que temos é, por unha parte, a maior eficacia terapéutica, que ao final impacta no mellor resultado clínico, a reducción de efectos adversos, que ten un impacto directo na seguridade do paciente, e que os tratamentos sexan máis personalizados. É dicir, cuanto máis personalizado sexa o tratamento, maior eficacia vai a ter e, por lo tanto, vas a optimizar mellor eses recursos. E, por suposto, hai menos ensaio de error. É dicir, non estamos realizando tantas probas para o paciente. E xa por último, dentro destes casos, vamos a falar brevemente da identificación de causas en estudos observacionais. É dicir, o ensaio clínico sigue a ser a ferramenta principal para identificar relacións causa e efecto, pero os ensaios clínicos teñen unha serie de desventaxas, principalmente que son costosos e lentos, é dicir, un ensaio clínico pode durar anos, hasta ter unhas conclusións. Hai unhas limitacións éticas, é dicir, os que poñemos aí non podemos expoñer a persoas a riscos deliberadamente, ten que haber unha certa seguridade. A inclusión de pacientes é moi restringida, é dicir, os ensaios clínicos empezan con decenas de pacientes, co cual, neses momentos, hai moi pouca representatividade da poboación, e non capturan tampouco o comportamento real nin os efectos a largo plazo. Cando hai ensaios clínicos que duran ao mellor 2 ou 3 anos, evidentemente non foron capaces de estimar os efectos nun período de 10 ou 20 anos dese tratamento. Entón, en esos casos, o que podemos é realizar un enfoque observacional. É dicir, nós temos multitud de datos de pacientes, como poden ser registros, historial clínico, biobancos, no que se almacenan mostras biolóxicas de pacientes. E isto podémoslo utilizar para identificar patróns. Hasta ahora o único que se fixo foi determinar correlacións. Por exemplo, que a variable da frecuencia cardíaca está moi correlacionada ca variable da glucosa. Non sei, estou me inventando. É dicir, correlacións entre variables. Pero estes estudos observacionais tamén son útiles para determinar relacións causa e efecto. E para iso hai técnicas concretas de aprendizaxe automática. Por exemplo, hai métodos de aprendizaxe contrafactual que nos permiten estimar que pasaría se
se o paciente non recibise un tratamento, se o paciente non fose intervido ou fose intervido, é dicir, analizar que pasaría si. Vale? Propensity score, vale? Tampouco vou entrar, é simplemente para que o teñades aquí por se queredes consultar, vale? Que tipos de algoritmos hai. E o que sí que me parece máis interesante é ver casos de uso. Entón, por exemplo, para evaluar a eficacia real do fármaco ou tratamento, pódense utilizar modelos contrafactuales. É dicir, este modelo que vos acabo de comentar que ve pues, que pasaría en este caso, ¿vale? Ou que pasaría en este outro caso. En este caso de uso, o que se trata é de utilizar modelos contrafactuales para analizar o efecto da psicoterapia na reducción de síntomas de depresión en adultos. Vale? Entón, eu teño un conxunto de datos no que teño a idade, o estrés e o apoio social dos pacientes e teño tamén a información de se ese paciente recibiu ou non psicoterapia. Vale? E para eses pacientes teño unha evolución final dos seus síntomas depresivos. Vale? Que é o que fai o modelo contrafactual? En este caso particular o modelo de Lerner. O que fai é non adestrar un único método, un único sistema de regresión para estimar os síntomas depresivos, sino que vai a adestrar dos modelos individuales. Vai adestrar un modelo solo cos pacientes que non recibiron psicoterapia e outro modelo solo cos pacientes que sí que recibiron psicoterapia. Vale? De tal maneira que ante un novo paciente eu vou a estimar vou utilizar os dous estimadores, vale? E iso vai me dar información dos síntomas depresivos que tería ese paciente se non se lle aplica psicoterapia e os síntomas depresivos si sí que se lle aplica psicoterapia. Vale? Entón, o que podo facer é analizar se ese paciente melloraría ou non aplicando psicoterapia. Vale? Se os síntomas depresivos estimados sin psicoterapia son de 10 e os síntomas depresivos estimados con psicoterapia son de 8, pois o que vexo é que o efecto de psicoterapia é de 2 puntos. Vale? Aquí vedes o caso. Vale? Para este paciente, o que fixen é estimar que pasaría se non recibe psicoterapia e no caso de que sí reciba psicoterapia. E ao final obteño un índice que me determina pues, a mellora dese paciente no caso de que reciba psicoterapia. Vale? Se agora a todos os pacientes os represento nesta gráfica, vale? Esa mellora tida para cada un, pois o que podo obter é conclusións de pues, a media da mellora de aplicar psicoterapia pues, está en torno a 2,5 puntos. Vale? A maioría de pacientes pues, teñen unha mellora entre 2 e 3 puntos. Outro exemplo bastante significativo é a dos árbores causais. Vale? Este é o exemplo que xa vimos antes, entón non me vou a parar. Vale? Pero, bueno, aquí o que se aplicaron é árbores causales para analizar o efecto dun tratamento para a reducción da presión arterial. E dentro deso, pues, identificar que grupos de poboación se beneficiaron máis ou non deste tratamento. Vale, outros casos de uso, pues, por exemplo, detectar efectos adversos ou estratificar por fenotipos, vale? Distintos subtipos dunha mesma enfermidade. Vale? En resumen, o aprendizaxe automático o que pues, ten tres principales beneficios. Vale? Por un lado, evitar tratamentos ineficaces ou nocivos, para mellorar a seguridade do paciente, utilizar bases de datos xa existentes, vale? Aproveitar esos datos, co cual optimizamos tamén os costes, e crear hipóteses para novos ensaios clínicos. É dicir, se eu determino unha causa e efecto moi marcada en un estudo observacional, pois igual sí que merece a pena realizar un ensaio clínico para demostrarlo. Vale? Pero só facer eses ensaios para os cuales eu teño unha certa certeza, vale? Unha hipótesis bastante forte.
E xa para rematar, simplemente vos vou a deixar aquí algunhas ferramentas que se poden utilizar para aplicar todos estes algoritmos que vimos, vale? Principalmente, en cuanto a ferramentas de código, é dicir, os que sí que hai que programar, teríamos R e Python, e dentro destas linguaxes pois, hai certos paquetes de software que me permiten facer pois, cousas concretas. Pois, por exemplo, a librería EconML pois, para aplicar os árboles causales, ou a librería StatsModel para facer predición de series temporais. Vale? Cada ferramenta ten o seu nicho de uso. Vale? E tamén deixarvos unha lista de 4 ferramentas nas que non é preciso programar ou se hai que programar é moi pouquinho, vale? Entón, son máis sinxelas de uso. Moitas delas son de tipo drag and drop, é dicir, nós temos distintos módulos e podemos crear un diagrama que conecte eses módulos pois, un pouco creando o noso fluxo de datos. Vale? Pois, a estes datos facemos este preprocesado, aplicamos estes algoritmos e obtemos unha visualización. Iso sería un posible fluxo que creemos nesta ferramenta. Vale, entón, como ferramentas de no-code temos Data Robot, Canine, RapidMiner e Vertex.ai, que é unha ferramenta específica de Google. Vale, entón, en resumen, xa final. Por que precisamos o aprendizaxe automático no sector saúde? Bueno, pois, principalmente por 3 cousas. Unha, por aproveitar os datos que temos, vale, decir, temos datos pois, almacenados en distintos puntos, datos estructurados e non estructurados, datos que é difícil de procesar, pois o aprendizaxe automático pode axudar aí, vale? Para analizar pois, eses datos non estructurados, buscar patróns que son difíciles de ver, pero que son relevantes para un entorno clínico, definitivamente converter esos datos en información valiosa. Por outra parte, necesitamos que o sistema de saúde sexa máis eficiente. É dicir, os problemas que comentaba de que hai moitas enfermedades crónicas, un envellecemento paulatino da poboación, o cual fai que os sistemas este sendo cada vez máis cortosos. Vale, entonces, o aprendizaxe automático pode axudar a automatizar tarefas repetitivas, priorizar tanto os ensaios clínicos como tratamentos aos pacientes e acelerar a xestión de datos. E, por outra parte, que a medicina sexa o máis personalizada posible, vale? Para que sea segura para o paciente e para que sea o máis eficaz posible. Vale? E xa, isto sí, por último, vale? Dixen que non iba a falar de Deep Learning, pero, bueno, como todo o mundo fala de Deep Learning e de aprendizaxe profundo, pois, nada, dar unha pincelada así última de que o que en que consiste Deep Learning e que características ten. Vale, entón, o Deep Learning é simplemente un subconxunto de técnicas de aprendizaxe automática basadas en redes neuronais, pero que teñen a particularidade de ser moi complexas. Vale, é dicir, son moi costosas a nivel computacional. Que vantaxas ten o Deep Learning? Bueno, pues, sobre todo a precisión. É dicir, son capaces de obter precisións moi altas, vale, o cual pues, implicaría mellor eficacia nos diagnósticos, e ademais son capaces de extraer características do xeito automático en datos. Vale, é dicir, pois eu podolle pasar imaxes en bruto de pacientes e o propio sistema de Deep Learning é capaz de fixarse nas zonas da imaxe que considera máis relevantes para o propósito para que queramos adestrar ese sistema. Qual é o inconveniente principal? Que requiere enormes cantidades de datos para funcionar correctamente. Vale? Eso por unha parte, e por outra, que o coste computacional é moi elevado. Vale? Polo xeral, estes sistemas non son capaces de executarse en ordenadores convencionales, vale? Requieren hardware ou sistemas específicos como as tarjetas gráficas.
Entón, qual é a idea que teño que levarme? Bueno, pois que, evidentemente, o Deep Learning ten resultados excepcionais, vale? Incluso en algúns casos cunha precisión superior á do propio experto, pero que a aplicación é moi limitada. Primeiro, porque hai veces que a mellora na precisión de aplicar Deep Learning non é un motivo suficiente como para aplicarlo, é dicir, o coste computacional non compensa o beneficio na eficacia. E, por outro lado, que estes sistemas son moi complexos de interpretar. Vale? É dicir, é moi difícil saber en que se basa un sistema de Deep Learning para tomar as decisións que toma. Isto, como comprenderedes, no ámbito clínico, pois, é un problema. Vale? É un problema ético e, sobre todo, legal, porque a normativa europea ahora exixe que os sistemas críticos sexan interpretables. Vale? O sistema sanitario é un sistema crítico. Vale? Entón, bueno, creo que foi un pouco chapa, vale? Pido perdón por eso. Simplemente, pois eso, quería dar unha panorámica xeral a que aplicacións pode ter o aprendizaxe automático en saúde mediante exemplos concretos, exemplos que puidéramos visualizar, sobre todo. Entón, bueno, non sei se tedes algunha pregunta. Simplemente vos queda aí un enlace a enquisa de satisfacción que vos pedimos que cubrades, por favor. Nada, quedo ao vosso dispor se tedes algunha cuestión. Podedes abrir o micro sin problema, para preguntar. Hola, ¿podríais volver a pasar los enlaces? Que me conecté un poco tarde y no aparecen en el chat, por favor. Sí, reenvío ahora la hoja de firma, sí, para los que hubo algunas personas creo que se conectaron un poquito más tarde del inicio. Os pediríamos rellenar esa hoja de firmas virtual que va ahí en el primer enlace para poder luego generar los certificados de asistencia y enviarlos. Y Genial, nada, muchas gracias. nada, a ti. Y mientras tanto, pues eso, muchas gracias a todos por asistir. Si alguien tiene cualquier duda, por supuesto, planteadla para resolverlo ahora con Nicolás. Pero bueno, mientras tanto, eso, muchas gracias. A vosotros por conectaros, a Nicolás por compartir sus conocimientos y bueno, a CSG, a Citius y a Didata Live por el trabajo colaborativo que ha permitido organizar esta formación. Ahí tenéis el QR con la encuesta y el link. Si alguien tiene cualquier problema, decidme y lo pego por ahí en el chat. Pero bueno, es muy cortita, debería llevaros a 3 minutos, máximo 5, completarla. Y bueno, os agradeceríamos que lo hicierais pues, para poder mejorar en cada curso que hagamos y que se adapten lo máximo posible pues, a vosotros, que sois el motivo de hacerlos. En la última sección de la encuesta nos podéis manifestar vuestras demandas de formación o intereses en otras temáticas, o en ampliar esta o bueno, cualquier interés formativo que tengáis y será escuchado siempre que esté alineado pues eso, con los sectores del proyecto y con las tecnologías que trabaja. Si queréis acceder a los distintos servicios que ofrece el proyecto, también hay una casilla y al final de la encuesta para marcar y señalar vuestro mail. Y bueno, si lo marcáis, pues el personal del Data Life se pondrá en contacto con vosotros, incluso aunque no tengáis muy claro qué tipo de servicios puede encajar mejor para ayudar a implementar tecnologías en vuestras organizaciones, pues el equipo del DI os asesorará de manera individualizada. Un par de notas solo más sobre las próximas formaciones que tendremos ahora en junio y julio. La más temprana será el 11 de junio, enfocada en inteligencia artificial para la mejora de la eficiencia energética y la sostenibilidad. Ya están abiertas las inscripciones en la web del EDI, en la pestaña de formaciones.
y, bueno, será un curso presencial de un día entero con carácter transversal para aplicar a cualquier sector, pero con aplicaciones específicas hacia el final del día a cada una de las cadenas de valor del EDI, entre ellas, pues eso, la salud, cuidados, biotecnología, ciencias de la vida. Más allá de esta formación se harán otras dos, ahora en junio, julio, está cargadito la verdad para vuestro sector en las formaciones del EDI. Una será en aplicación práctica de los sistemas inteligentes en el ámbito sanitario, que será un curso más largo que este, durará 15 horas de formación repartidas en varios días pues eso, entre junio y julio. Y bueno, profundizarán algunos conceptos que hemos visto hoy aquí, pero también desarrollará otros. Y bueno, todo así un poco relacionado con eso, con los sistemas inteligentes para hacer más eficiente la salud. Y la otra serán aplicaciones de IoT al ámbito de la salud utilizando tecnología LoRa. Será de 12 horas de formación, de nuevo repartidas en varios días entre junio y julio, pues, para aprender con aplicaciones reales que se están usando en centros y en hospitales, distintas posibilidades pues, que brindan en este sector, en el salud cuidados, el uso de sensores y el Internet de las cosas que los conecta. Las inscripciones para ambos cursos se abrirán próximamente, si no la semana que viene, pues la siguiente, o sea, van a ser muy, muy próximo el anuncio y la apertura de ellos. Y nada, seguro que desde el clúster de salud os informarán, pero bueno, para estar al tanto si queréis, también podéis consultar los canales del EDI. Y dicho esto, doy ya paso a Lorena Iglesias, que es responsable de comunicación del clúster de salud de Galicia, para que dé unas palabras de cierre. Muchas gracias a todos. Nada, muchas gracias a todos y a Nico también por esta gran formación. Como dijo Carlos, pues estad así atentos un poco a las próximas formaciones que sacaremos. Es verdad que en el EDI hay formaciones para todos los sectores, pero bueno, yo me tengo que centrar así también en la parte de salud y cuidados, que serán también en los próximos meses. Por supuesto, os invitamos a todos a participar, a difundir también entre aquellas personas que veáis que le pueda interesar. Y también un poco el tema de la aula virtual, que están ahí todas las formaciones, podéis entrar, visualizar, participar. Y nada, y por nuestra parte, muchísimas gracias de nuevo y nos vemos en la próxima formación. Chao, muchas gracias. Chao, chao, gracias. Gracias Nico, chao. Chao, gracias. Gracias. Chao, chao a todos. Gracias. Sí.